fala así algo. Acercarnos ao mirador. É que falaría, pero como non sei o que é isto exactamente, digamos que isto é o Fervenza da Roxa, parte de arriba. Ahora vamos a acercarnos ao mirador. das miñas espaldas a gravar esa zona a ver reparar o nivel do monte. Aquí a pé deste fermoso afluente do Deza, como poden comprobar. Aquí ao meu lado encontrase esta famosa muller. Esta cara é un dibuixo tan original. E aquí a miñas espaldas temos este hórreo que seguramente ten máis anos que a min, e vámoslo a visitar a ver en que ano foi inaugurado e reeditado. Bueno, pois aquí temos o maravilloso muller reeditado por un gran líder Porto de Mou, elaborado por o señor Domingos Rodríguez, conseguido a presidencia da Institución Pública, Antonio Galicia.
Carixas. É o puente turco, famoso, ten sobre 500 siglos de antigüedad. Vese unha construcción deforme no centro. Resisteu todo tipo de riadas e subidas de marea durante miles de siglos. Hoxe en día está en período de restauración. Están utilizando cemento. Encontrámonos ao monasterio de Mansueil. Monasterio que está en período de reconstrucción. Está a escasos 25-30 metros de esta zona. Ahora vamos a ir hacia ahí. Say the best things are free. Gonna love you till the end of time. Angel of mine. So this is who I am, and this is all, and I must just live for all that I can give, the spark that makes the fire grow, and I will stand for my dream if I can. Symbol of my faith in who I am. You are my only, and I must follow on the road that lies unreached. I won't let my heart control my head. You are my only. Transcurre o río Amazonas, famoso por las súas pirañas, desde la antigüedad conocido como un río muy peligroso de gran caudal. É o que fai xirar a roda do muiño, a roda de gran tonelaje, por cierto, a roda de... Ahí. parte.
aquí é as diferentes etapas de, podemos decir, da vida ou da tecnología, non? Empezamos por esta pedra, por exemplo, ou máis ben esta, que é a que ten a naturaleza, non? A que dou a primeira vez. Esta xa parece que é algo de barro, unha cultura máis moderna, xa fixo algo de barro, unha pedra ou algo así. E logo pasamos ao que é o hormigón. Temos aquí esta unha pedra de hormigón mezclado con pedras pequeniñas, que é como o último eslabón da tecnología desde a pedra ao barro ao hormigón, non? Encontradas aquí estamos aquí por Villa